Imos agora a outra función sintáctica. Esta vez é a de complemento directo. Ben, o suxeito sempre é o que fai a acción. Neste caso sería nós. Nós recollemos. Quen recollemos? Nós. Se cambio este pronome e o poño en singular e digo eu, vedes que pola lei de concordancia o verbo pasa ao singular. Eu recollo. Que é o complemento directo? Pois é esa parte da oración que recibe toda a acción que indica o verbo. En esa acción de recoller, quen son os recollidos? Os amorodos, son os que reciben a acción. Ben, para saber, entón, cual é o complemento directo, lembrade, o complemento directo sempre responde a pregunta de que. Que recollemos? Pois recollemos os amorodos. Ben, e despois, outra maneira de recoñecer o complemento directo, lembrade que sustituílo, de aí CD, pista memotécnica, ese anaco de la que rodea o meu CD. Sustituir entón o complemento directo polos pronomes átonos a, la, na, o, lo, no e os seus correspondentes plurais. Deste xeito, lembrade, quedaríanos nos recollémolos. Aí temos. Aí está o pronome los, que sería este, vale? Este pronome persoal átono, que sustitúe o CD. Outras veces pode aparecer o ou no, dependendo da terminación do verbo. Por exemplo, recolle o, pois aparece o, ou viu no. Pero sempre ten que ser sustituído por un destes pronomes átonos, o complemento directo. E responde a pregunta, lembrade este CD sobre o cal escribín a pregunta que, sempre responde a pregunta que. Pero para que o teñades sempre moi claro, sustituíde ese complemento directo polos pronomes átonos o lono a lana. E aí está o meu anaquiño de la. Imos agora con outra función sintáctica. Hai un chisquiño, vimos a función de complemento directo. E agora imos ver a función de complemento indirecto. Vedes entón aquí teño predicado, el soiño, que é o verbo, a palabra máis importante da oración, porque sen el non hai oración. Despois, aquí non puxen o suxeito, pois sería el, se non aparece o suxeito, sería un suxeito elidido, el, ben. Despois teño o coche e a Pepe. Vedes que son dúas estruturas distintas. Viu o coche e viullo a quen llo viu, a Pepe. O coche, esta parte da oración responde a pregunta de que viu o coche? E aparte pode sustituílo por o lono a lana. Viu no. Entón, que temos aquí? Obviamente, un CD. E aquí, que estrutura é esta? Bueno, pois aquí, para saber a estrutura, facémoslle dúas preguntas. A quen e para quen. Estas son as dúas preguntas ás que responde o complemento indirecto. A quen ou para quen. A quen viu o coche? A Pepe, vale? Vemos que efectivamente responde a unha desas dúas preguntas que son propias do complemento indirecto. Pero a mellor maneira de saber que iso efectivamente é un CI, o que teño que facer é sustituir por un pronome, o pronome átono lle. Entón quedaría viulle. Vedes? Viulle. Efectivamente, todo o que poidades sustituir nunha oración por lle, iso vai ser un complemento indirecto. Bueno, tamén podedes sustituir por che, porque todo o que poidades tamén sustituir por che vai ser complemento indirecto, porque estes pronomes sempre son complemento indirecto. Porén, o pronome te sempre é complemento directo. Acordádevos da pista memotécnica que usábamos na clase? CD-te, CD-te. É dicir, o te sempre é CD. Vale? Entón, moi fácil, sustituídes por lle ou por che. Se o que cadra ben é un te, está claro que non ides estar ante un CI, senón un CD. Imos ver agora outra función sintáctica, que é a función de atributo, vale? Atributo.
O atributo é unha función sintáctica que o bo é que sempre aparece cos verbos que son básicos: ser, estar, parecer e sinónimos. Sinónimos como semellar, chegar a ser, etc. Vale? Entón, estes verbos sempre teñen atributo. Poderán non ter suxeito, poderán non ter outro complemento, pero sempre teñen atributo. O atributo, entón, é aquela parte da oración que normalmente vai despois deses verbos e que se sustitúe por o. Carme é a miña amiga. Pois nesta oración, a miña amiga sería o atributo. Carme é o. É o. Vedes? Sustitúese por o. O traxe está bello. Bello. O traxe está o. Vedes? Atributo. Pero se eu cambiase este está por outro verbo, entón isto bello pasaría a ser un predicativo, porque respondería a pregunta de como, e un adxetivo que responda a pregunta de como vai ser, como xa dixemos, predicativo. Pero dende o momento no que está calquera destes tres verbos ou sinónimos, ser, estar ou parecer, o que pasamos a ter é un atributo. Os rapaces son así. Poderíamos pensar nun complemento circunstancial de modo, pero non. Por que? Pois porque estou nunha oración deste tipo, oración copulativa, e onde este un verbo copulativo, porque así é como se chaman estes verbos, ten que haber un atributo. Entón, os rapaces sono. Vale? Hai gramáticas onde aquí lle poñen un complemento circunstancial de modo. Outras, en cambio, o que din é que estes verbos sempre teñen que ter atributo. Nós imos seguir esta última teoría, a de que estes verbos copulativos deben sempre aparecer ca súa estrutura atributo. O traxe é meu? Pois aquí teríamos o atributo. O traxe é o. Vedes? É o que aparece, por tanto, despois dese verbo. Ti es violinista? Ti, elo. Vale? Aí está ese o. Neste cambio, aquí hai un cambio no verbo, porque remata en ese, pero aí está o pronome, este o. Que é o que pasa se nestas oracións non teño suxeito? Por exemplo, imos borrar isto. Que é o que pasaría? Poderíamos pensar que o que teño aí son suxeitos? Pois non. Sempre que teñamos estruturas copulativas, é dicir, sempre que aparezan estes verbos ser, estar, parecer, semellar, chegar a ser, o que imos ter é atributo. Pode non ir o suxeito, pero ti sempre vas ter o atributo. Entón, a miña amiga, non pensedes que é un suxeito, é un atributo. E poderíamos dicir, non, pero se eu poño en plural cambian o verbo. Son as miñas amigas, certo, pero é que o atributo pois concorda con ese verbo, concorda co suxeito. Entón aquí a lei de concordancia non nos funciona. O máis importante, entón, que temos que ter claro é que onde estean estes verbos busquemos sempre o atributo, porque senón estes verbos pois serían como medio laranxas as que lle falta algo. Queda algunha que outra función, pero xa son máis fáciles de que as identifiquedes. Por exemplo, a función vocativo, que é unha parte da oración que serve para invocar, para chamar a alguén. Neno, senta. Este sería o vocativo, vale? Vedes que normalmente aparece entre pausas. Por qué? Porque cando falamos despois de decir un vocativo, tendemos a parar, a facer unha pausa, un pequeno silencio. E despois temos os complementos circunstanciais. Aquí hai de moitos tipos. Está o complemento circunstancial de lugar, que responde a pregunta de onde. Está o complemento circunstancial de tempo, que responde a pregunta de cando. Está o de modo, que responde a pregunta de como, non confundir co predicativo, que é un adxetivo. Está o complemento circunstancial de cantidade, que responde a pregunta de canto. Temos o de negación, onde aparece case sempre o adverbio non, o de afirmación, onde aparece tantísimas veces o adverbio sí. Temos o complemento circunstancial de compañía, que responde a pregunta de con quen. Vale? Estes xa son máis fáciles de localizar, vale? Os complementos circunstanciais. E ata aquí
un esquema rápido das funcións sintácticas máis importantes.